Bueno, pois moi boa tarde. Eu quero, antes de máis, darvos a benvida en nome da Fundación Galiza Sempre e empezar por agradecer aquí a librería Cartabón que nos acollea tamén máis unha vez, non? É moi grato ver que hai establecementos como Cartabón que non somente son un establecemento comercial, sino son un establecemento de espallamento de cultura, de espazo de análise, de ideas, de diálogo, e iso pois, é algo que cada vez botase un poquinho máis en falta e é bo que o lembremos, non? Dicía que vos quero dar a benvida en nome da Fundación Galiza Sempre, que para os que non os sigades así moi de cerca, levamos realizando, bueno, pois un traballo tamén pois de análise, de elaboración de documentos, tanto de recuperación de un pouco da nosa memoria, de traer ao presente efemérides para referenciais para o país, como este formato chamado Ideas Empresas, este é o número 11, onde bueno, se fan análisis de diversos temas que sirvan como documentación, pero sobre todo que pretendemos sempre que sexan puntos de partida para a reflexión, non? Non se pretende nunca que sexan documentos pechados, nin que teñan o santo santorum, sino que recopilan información, fan análisis para que logo cada quen pois reelabore as cuestións e chegue ás súas propias conclusións, non? Consideramos que era importante facer este libriño sobre o antimilitarismo na Galiza, porque na actualidade parece como que este é un tema que está xa máis que analizado, que xa se fixo todo, non? E creo que estamos vivindo momentos onde nos está demostrando que nada máis lonxe da realidade, non? E que no seu momento fixose un traballo inxente en Galiza, a través do antimilitarismo, da insumisión ao exército español, e é unha cuestión que volve a estar de máxima actualidade. Por un lado, o tema do militarismo, do rearme, da resposta militar aos problemas, da imposición de quen ten máis poder para poder, vaga a redundancia, impoñer esas decisións, e tamén volver a convencernos de que é inevitable a solución polas armas e, polo tanto, convencer a poboación de que ten que ser así. Eu xa teño dito en algunha ocasión, non? Lévanos a creación do relato imperante, non? Lévanos a pensar que isto é inminente, non? Que temos unha ameaza aí tremenda, que dun momento a outro Putin nos vai a invadir, e eu levántome polas mañás, o primeiro que fago é ir á cociña e mirar se teño algún ruso aí, que xa nos espadeu, non? Pode parecer que darlle un pouco de humor, senón a situación realmente é tremenda, non? Pero é tanto o relato, non? E esa imposición de que é imprescindible, de que hai que facelo, de que hai un risco inminente, que moitísimas persoas aceptan con normalidade que isto sexa así. Vou poñer un exemplo rapidiño. Non hai moito, hai uns meses no Parlamento galego, eu levaba unha iniciativa precisamente en contra do rearme, da militarización, do aumento do gasto militar na Unión Europea, e parello con isto todo o que estaba pasando en Palestina, nomeadamente en Gaza, non? E a nosa petición de salirnos da Unión Europea, non? Petición, o BNG fixo petición ao Parlamento Galego da Unión Europea, da OTAN, non? E unha diputada do Partido Socialista saleu á tribuna, despois de min, claro, non? E dixo algo así como, ai, por Dios, pero que cousas plantexa aquí o BNG? É que eu estaba onte preparando esta iniciativa, estaba con miña filla adolescente, comenteillo, e ela dixo, mamá, por Dios, pero como fan estas propostas? Quen nos vai defender se non temos a OTAN, non?
Bueno, quero dicir que esta era a posición dunha diputada do PSOE, non era pois alguén tomando un café nin unha posición cuñado, non? A posición do Partido Socialista, porque ali falaba en nome do Partido Socialista, non? Claro, aquilo de escupir po aire enseguida che cae na cabeza. Eu non sei que se estará preguntando a filla adolescente, nin a diputada do Partido Socialista respecto de si a OTAN e los Estados Unidos nos vai a ser moi funcional, non? Pero con isto quero dicir que o de agachar a cabeza debaixo da ala, o de dar por suposto que este marco é o mellor dos mundos posibles, o de ter unha posición de vasalaxe permanente e constante, xa heredada do franquismo, e que o Partido Socialista nas súas negociacións que hacía para chegar ao goberno na transición deixou tamén atado e ben atado, non? Con aquelo de OTAN de entrada non, pero logo sí, e agora pois ser bueno, pois nunca nos trouxo absolutamente nada novo porque, entre outras cousas, a OTAN nunca foi ningún instrumento de defensa, sino que o único que fixo foi invadir e atacar, non? Entonces, facíase necesario pois facer un percorrido ca posición do militarismo e do antimilitarismo en Galiza, porque tamén parece que aquí nunca se fixo nada, non? Entonces, en este libro ides a ver un percorrido pois desde moi atrás, non? Desde o 1800 e algo, onde se ve que efectivamente en Galiza sempre hubo unha posición pois máis que correcta, non? Logo hai unha parte pois que se centra nese gran batalla que se dou contra a insumisión ao exército español, con toda a batalla do antimilitarismo. Aquí, a parte de ter a Manolo Caride, que tuvo un papel relevante, e a Bieito, que teve un papel relevante, hai outras caras que vexo por aí sentadas no público que tamén estuveron moi, pero que moi activos, ainda que habíamos mulleres que estábamos tamén aí, pero fundamentalmente a quen vos afectaba era os homes, e deuse unha batalla moi intensa e sobre todo moi organizada, non? Entón, eu con isto tamén quería decir que no mundo hai como tres tipos de persoas, non? Os que preguntan que pasa, os que ven o que pasa e os que actúan para que as cousas pasen. Entonces, os dous autores deste libro, xunto con algúns dos que estades no público e outros moitos, Manolo Caride e Bieito Lobeira, pois foron e son dos que se remangaron para que as cousas pasaran, non? Para que ese movimento ben organizado, ben estruturado, con moito sacrificio persoal, porque entrar na cadea e estar meses na cadea, como foi o caso de Manolo Caride, ahora visto en perspectiva, hasta pode parecer bonito para contar no libro, e que viñamos aquí e digamos, jolín, non sabíamos estas cousas, pero significa renunciar a parte da túa vida e a que poderás quedar pois con aí marcado para moitas cousas, non? Por lo tanto, eu creo que é de agradecer, e tamén a raíz deso facer a reflexión do importante que é a organización e do importante que é estar comprometidos nas loitas. Sei que estamos nun momento, non, desto líquido, gaseoso, non sei xa por que fase imos, desto da física química, onde parece que con estar dándolle aí ao me gústame e discutir co do lado, pois que xa chega, non? E así é como nos quere o sistema, non? Pensando que a militancia, o organizarse, o xuntarse, o planificar e logo efectivizar, que eso xa está pasado de moda, pero creo que non está pasado de moda, é moi ao contrario, non? Nos tempos que vivimos en este momento, organizarse, pensar colectivamente e actuar cada vez é máis importante, non? Entón, bueno, este traballo toca aspectos pois moi importantes, non? Pois, como decía, na chave histórica do militarismo, e logo pois o que foi un movimento contra o exército español. E digo así, exército español que xoga un papel fundamental na ocupación do noso país. Non é indiferente un movimento de oposición a un exército dunha nación liberada, que é un exército dunha nación como a galega, sin soberanía, nunha posición colonial, onde o exército español xogou sempre un papel moi importante en ese sometimento frente ao que é o poder centralista, non?
eu creo que está abordado con moita rigorosidade, non? Ten moito dato bueno, a parte da reflexión. E eu quería xa facer dun xeito moi rápido, porque logo do libro van falar os dous autores, que o antimilitarismo e as reflexións a respecto de que sociedade queremos, non? Está máis presente que nunca, non? Creo que ese mundo saído despois da Segunda Guerra Mundial, onde se crearon unha serie de normas que nunca foron a panacea de nada, e lonxe de ser unhas normas para gobernarnos a nivel internacional, onde houberon as reglas para todos, bueno, máis ben foron unhas normas para legitimar a posición imperial de Estados Unidos. Pero, bueno, polo menos había un marco onde teóricamente se podía ao que se podía acudir. Bueno, ca caída da Unión Soviética, a caída do muro de Berlín, pasóse de un mundo bipolar, onde había pois, imperialismo e capitalismo Estados Unidos, unha Unión Soviética, en outros parámetros, ao disolverse a Unión Soviética, pois pasouse a un mundo totalmente unipolar, onde os Estados Unidos, aparte de ter todos estes instrumentos, cando digo, falo da ONU, falo da Organización Mundial do Comercio, Banco Mundial, decir, toda unha estrutura ao seu servizo, pois xa non tiña contrincante no plano militar, non? E a partir de aí, esa aceleración imperial, por así decirlo, pois foi absoluta, non? Esa andamiaxe hoxe está máis en cuestión ca nunca, non? Porque os Estados Unidos centraron o seu poder imperial, por un lado, no seu poder militar. Temos que lembrar que ten 800 bases militares alrededor de todo o mundo, miles de soldados e un orzamento destinado a todo a cadea militar brutal, non? Pero, ademais, logo tiña un instrumento moi poderoso e era que o dólar era o elemento de referencia, é dicir, a moeda de referencia para todo tipo de transaccións, fundamentalmente as enerxéticas. E iso dáballe unha capacidade e un poder xunto ao poder militar brutal, non? Pero, desde hai xa unhas décadas, estáse creando pouco a pouco un mundo multipolar. Está China, está Rusia, está Irán, está Sudáfrica, está Brasil, están outros máis, onde ese orden e mando e eu son o que decido absolutamente todo, non, evidentemente, significaba estar encorsetados e non poder desenvolver pois, as súas economías ou calquer cuestión que non fora do agrado do amo yanqui, resolvíano pois, con sancións militares, con expulsarte do sistema SWIFT, que é o sistema onde se facían as transaccións bancarias, é dicir, de todo ese andamiaxe co cal paralizaban, siguen en presente, inda que menos, todo o tema económico, non? Bueno, pouco a pouco os BRICS e outros foron creando sistemas xa alternativos. Hoxe xa é posible operar e facer transaccións sin ter que ser en dólares, e xunto con toda outra serie de cuestións fan que ese poderío dos Estados Unidos estea pois máis que cuestionado e que as sancións, tal como as pensaron, non teñan xa o efecto que eles buscaban, non? Por que digo isto? Porque diante desa situación vemos como o imperialismo está actuando xa sin careta. Non é que Trump sea máis loco que Biden ou que Obama, que eles iniciaron e mantiveron guerras brutais, non? Libia, Irak, Afganistán, Ucraína, nas empezou Trump. O que si é cunha acción totalmente a cara descuberta, parecendo que é un verso solto, porque en ese ruido parece como que é cousa dunha persoa, pero todo isto que está pasando ven de atrás, non? E claro, sempre invadiron países, sempre fixeron golpes de Estado, sempre sustituíron gobernos como lles dou a gana, empezando por o seu patio trasero América Latina. Pasa que agora o que acaban de facer, por exemplo, en Venezuela, non? De facer unha acción criminal de noite, secuestrar o presidente soberano dun país e leválo fora, ou
querer anexionarse, pois, por exemplo, Groenlandia, parece como que xa hai xente que nunca fora consciente do que era o imperialismo, do que era o militarismo, do que era a imposición de normas de ordeno e mando, e parece que, bueno, pois está vendo o que hai. Entonces, diante desa situación, o que lle queda dun xeito moi claro a Estados Unidos é o seu poder militar e a súa maquinaria de propaganda. Porque o que a nivel económico aí sí que está perdendo o pé. Eu, o sea, nós como nacionalismo o que temos analizado é que en esa situación un imperio ferido vai actuar pois revolvéndose como peor, dando peor de si mesmo e con unha agresividade contra todo aquilo que non se plegue as súas actuacións pois realmente brutal, non? Por eso que esas reflexións a respecto do antimilitarismo, respecto no caso de Galiza, dentro do Estado español, a oposición a OTAN e a defensa dun mundo multipolar, defensa da soberanía dos povos frente a ese imperialismo do ordeno mando, faise máis necesario que nunca. E por eso, pois, esta presentación deste libro, ademais do libro en si mesmo, pois é unha oportunidade moi boa para que poñamos encima da mesa en que momento histórico estamos e que depende de nós para poder actuar na medida que poidamos para que non vaya por un camiño peor do que parece que está indo. E xa, sin máis, deixo a palabra a Bieito. Casi me vou levantar porque aquí... Bueno, imos ver... efectivamente, primeiro agradecemento a xente de aquí desta libraría pola súa amabilidade de podermos facer aquí este acto e a todas e todos vos por asistirdes, por estardes aquí. Moi contento tamén no caso de Vigo porque bueno, eu seguramente non o sabedes, eu son moi fan aquí de Manolo Caride, non? Moitísimo, sobre todo porque hai momentos na vida da xente onde te das conta ou onde te decatas da súa valía, non? Xa non só do punto de vista analítico, político, como do punto de vista do traballo práctico. Outras circunstancias vitais, non? Nós que tivemos que vivir a experiencia de despedir a Manolo Caride diante da prisión de Vigo, naquela altura cando existía, por cometer o terrible delito de Manolo, de ser galego, de ser nacionalista, de ser antimilitarista e, por tanto, de ser, sobre todo e ante todo, unha persoa coherente e honesta. Iso foi o que levou a Manolo a cadea no seu día. E desde aquela, pois, bueno, vaste facendo fan, inevitablemente, pois, desta xente, non? Quero dicir, xente coa que dis que podes ir ao fin do mundo, non? Porque sabes que hai probas na vida de lume que el, pois, ten superado con creces, non? Nós, cando fixemos este libro, esta publicación, o que intentamos foi facer un repaso da loita antimilitarista registrada na Galiza, non só nos últimos 30 anos, quer dicir, o que foi o episodio máis coñecido da obxección de conciencia, da insumisión, da loita contra o servizo militar obrigatorio que houve naquela altura, senón que nos retrotraemos a aproximadamente hai 150 anos para intentar demostrar, e de xeito documental, ademais, que este pobo, que esta nación, que Galiza, é un pobo rebelde, insumiso, e que ten un camiño antimilitarista de hai máis dun século a hora de enfrentar ao Estado español, mesmo institucionalmente, con concellos ou con xente, mocidade, mozos, naquela altura varóns, claro, en idade de incorporación a filas, para enfrentarse, digo, a existencia da institución militar española sobre o noso país con todo o que significaba. Existe, por tanto, unha visión diacrónica, histórica, do que significa a loita ou oposición ao exército español e non só o servizo militar obrigatorio na Galiza desde hai 150 anos aproximadamente, e cousas que aínda, pois, que efectivamente imos descubrindo. Quero aclarar tamén unha cousa do punto de vista do método. Nós non ocultamos que este traballo que hoxe vos presentamos aquí non é neutro nin imparcial, non o é. Como non o é tampouco ningunha obra humana. Nós facémolo desde a nosa perspectiva, que non é neutra. Nós éramos nacionalistas galegos hai 30 anos. Bueno,
Éramolo e somos, ou se queredes cada vez máis, non a vista do que tal. Pero fixemos esta publicación desde unha perspectiva galega e nacionalista. A hora de interpretar cal é o papel, o rol das institucións militares e nomeadamente do exército español sobre o noso país, e tamén a hora de avaliar o proceso social que se xerou na Galiza desde hai moito tempo, a hora de se imbricar na realidade social e política da Galiza. Queremos dicir con todo isto que, por exemplo, o que é a oposición ao servizo militar obrigatorio en Galiza de hai 30 anos non foi unha réplica seguidista a respeito de algo que se facía en Madrid. Aquí en Galiza houbo unha estrategia propia, houbo unha posición propia, houbo instrumentos organizativos propios e houbo unha dinámica social específica ligada, xa digo, á realidade do noso país. Creemos, por tanto, que esta publicación responde a unha dupla necesidade. Por unha parte, a de sermos nós quen escribamos a nosa propia historia desde unha perspectiva galega e nacionalista. Temos dereito tamén a esa visión e a esa perspectiva. E, en segundo lugar, porque, como xa adiantou Monse, pois hai cuestións que son de, como din agora, de rabiosa actualidade, non? Sobre todo na situación internacional, onde a loita antimilitarista e antiimperialista cobran pois maior razón de ser que si cadra, ou polo menos son máis evidentes hoxe que hai apenas uns anos. Ou mesmo cando escribimos isto, o problema disto que esta publicación que xa vai quedando superada polos tempos porque cada semana hai unha nova agresión imperialista e hai que ir respondendo, non? Con todo, bueno, fixemos o que puidemos. Por tanto, esta é a base que temos para facer esta publicación, non tanto a nostalgia ou a lembranza a respeito do que foi unha loita de hai 30 anos. Os tres que estamos aquí, por certo, naquela altura éramos os tres militantes de Galiza Nova. Nótase porque non pasa un ano por nós, podes comprobalo. Son risas naturalmente de apoio a esta tese. E a conclusión, porque aquí do que se trata basicamente que se tendes tempo e azos, pois naturalmente que leades esta publicación, nós o que tiramos dela son 4 conclusións fundamentais. A primeira, é falsa esa tese que di que Galiza que é un pobo derrotado, obediente, servil, con todos os sinónimos que lle poidades aplicar a iso. É falso. A historia demostra que Galiza é un pobo rebelde, insumiso, que foi quen de lle facer fronte, como antes dixen, ao exército español, ás institucións militares do Estado español durante máis de 150 anos. Manolo, en concreto, fixo un análise a respeito mesmo, fixadevos, de concellos que no século, hai 2 séculos, que se negaron a facer a tallase de mozos para o servizo militar con enfrentamento mesmo coas forzas da orde pública. Foron milleiros os mozos que ao longo da historia galegos que se negaron a ir ao servizo militar. E hai un momento, ademais, que lembramos, onde a maior parte da mocidade galega nos anos 90, chegado un momento, non se incorpora ao servizo militar obrigatorio. Ben pola vía da obxección de conciencia, ben pola vía da insumisión. Este fenómeno non pasou en Madrid, nin en Cataluña, nin en Cuenca, nin en Andalucía. Pasou neste país. Entón, hai cousas das que nos podemos sentir orgullosos e orgullosas de sermos parte dunha nación moi modesta, moi humilde, todo o que queirades, pero que fai cousas das que necesariamente nos temos que sentir orgullosos e orgullosas porque somos fillos dun pobo, insisto, que nunca se rendeu. E ligado a isto, estas cousas non pasan por casualidade, nos facemos unha relación tamén nesta publicación coa existencia en Galiza dun movimento organizado, efectivamente, con máis de 100 anos de historia tamén, que o movimento nacionalista galego, onde sempre estivo, agora dirían do lado correcto da historia, pero como di tanta xente, eu casi diría que sempre estivo do lado da democracia, da xustiza, do antirracismo, do antimilitarismo, do antiimperialismo, da razón dos povos, da loita por un mundo onde os povos poidan convivir libres e soberanos, fraternalmente,
con relacións en pé de igualdade e non de subordinación entre unhas nacións e outras. Esa é a aposta histórica e actual do nacionalismo galego, a histórica desde tempos de Castelao. Cando escoitamos a veces que Castelao era un racista, que nos anos 30 o nacionalismo galego, vos lembrade que Castelao que Panchiño era galego. Panchiño era galego. Era negro, pero era galego. E choraba tamén cando deixaba Galiza, porque Panchiño era galego. E isto facíase, escribíase e defendíase por Castelao, neste caso, nun contexto onde en Madrid, no Retiro, había un zoolóxico humano, onde traían xente de Guinea, das súas comunidades, as tillan casi en pelotas para facelos máis realistas, e onde as familias españolas, cos rapaces, os domingos pola mañán, podían comprar cacahuetes para tirarllos, porque era un zoolóxico humano. Facíase en Madrid, en Bélxica, en Estados Unidos, en pleno século XX. Entón, frente a iso, nós, como nacionalistas galegos, temos outro orgullo. Iso xa do punto de vista ideolóxico político, ou en canto á consideración do nacionalismo como corrente de pensamento no ámbito do antiimperialismo. Mas non é só iso. É tamén cuestión de organización. E aí, pois, Galiza Nova, efectivamente, compañeros, compañeras, e tal, Galiza Nova tivo un papel tamén moi importante durante o proceso de obsesión e da insumisión aquí en Galiza, a hora de articular campañas, procesos de información e de ánimo a xente para que se fixese oxetora ou insumisa, porque o obxectivo, xa vos digo, era que os mozos galegos non se incorporasen ao servizo militar obrigatorio. En terceiro lugar, que a nosa oposición ao exército español se fundamenta en dous aspectos diferenciados. O primeiro, a lógica interna e o papel do exército español nunha nación como a nosa, e a segunda, o rol externo do exército español ao servizo da OTAN ou dos Estados Unidos. No primeiro dos casos, sobre o papel interno. Daquela hai 30 anos había múltiples debates no movimento antimilitarista. Nós éramos, eu fixome insumiso ao exército español. O exército español, cunha funcionalidade concreta na Constitución española que é a de manter íntegra a unidade do Estado español. Se fai falta, coa forza das armas. O galego, hoxe en día, está prohibido. Nin siquiera a simboloxía autonómica está permitida. Hai unha chamada bandera de la Legión, que está judicializado o seu nome, ano 2025, 2026, que é a bandera comandante Franco, do tercio da Legión. Aquí non houbo, a transición xa sabemos o que foi, en xeral. No exército español, nin iso. Nin iso. O que hai é terrorífico. Entón, o exército español cumpre, por unha banda, unha función interna constitucional, por outra, ideolóxica. Por exemplo, agora vivimos un tempo de branqueamento, onde hai unidades militares españolas, como é o caso da UME, ou do Grupo 43 de Apagalumes, por exemplo, que interveñen en caso de catástrofes públicas e distí. Pero un exército está para iso. Non. O que intentan é socialmente a presentárense como algo positivo, facérense simpáticos socialmente e gañar enteiros en unha sociedade como a do Estado español, onde o exército español tamén ten cumprido un papel histórico brutal. Pero a cuestión é branquearse e gañar enteiros. E así, pois, temos nos centros de ensino concursos literarios para os mozos galegos, co visto bo da Xunta para Carta a un militar español, xuras de bandeira para civís, hai 50, naturalmente desfiles na Semana Santa, hai 100.000 xornadas de portas abertas, en Vigo, en 4 meses, algo habrá que facer. Algo habrá que facer. Non é a ocasión desta charla, pero iso, E logo, do punto de vista público ou público externo, o exército español, que é falso, que sexa un exército obsoleto, bello, inservível, non.
O exército español en Europa é dos poucos que ten unha capacidade expedicionaria real e de proxección de forza. No camiño de multiplicar esa capacidade aeronaval, de asalto anfibio, etc., que teñen poucos estados da Unión Europea. O Estado español, sí. Nós se presentamos aquí na publicación un cadro das intervencións militares españolas nas últimas décadas, basicamente ao servizo dos Estados Unidos e da OTAN, en ocasións con misións de combate directo, provocando mortes e baixas no enemigo terrorista que, como lle chamaban, aos iraquíes. Terroristas, defendendo o seu propio país. É de coña, non? O sea, os infantes de marina españois eran as forzas de pacificación e os outros terroristas. Bueno, ese é o papel asignado ás Forzas Armadas Españolas ao servizo, como vos digo, da OTAN e dos Estados Unidos. E, finalmente, no momento no que estamos, e que xa fixo alusión Monse, eu non sei se causa máis medo a actitude desacomplexada dos Estados Unidos ou o silenzo da comunidade internacional a respeito pois das aberracións que se están cometendo día a día, porque a gran diferencia, ela xo dixo, que temos non é de estrategia nin de doutrina Monroe, non, é que agora as cousas dinse, e antes non. Antes montabas un golpe de Estado, pero a CIA facía o seu traballiño. Oxe non, oxe dilo. Oxe bombardea, se vas bombardear e dilo. Si cadra neste momento, pois está cumprindo o que di este tío, non? De estar bombardeando Teherán neste momento, non o sabemos. No nome dos direitos LGTBI, dos direitos democráticos e do feminismo. Estados Unidos é capaz diso. Entón, nos nesta publicación chegámonos a esta actualidade, falamos pois do debate aberto na Unión Europea sobre a reinstalación do servizo militar obrigatorio, que xa é real en 9 estados da Unión Europea. Hai outros 2 que están dando camiño e outros 4, bueno, dos que están, eses 2 son Alemanha, un deles, por exemplo, non? O caso de Francia e Bélxica comezan cun servizo voluntario mixto para facerse tamén máis progres, non? Demais, pero o camiño emprendido é ese, e non ten volta. No Estado español, nós pensamos, Manolo máis eu, que iso non se está facendo por 2 razóns. A primeira, pola tradición histórica de loita antimilitarista que existe aquí, que é moi superior a do resto dos estados da Unión Europea. E a segunda, que o problema aritmético que ten neste momento a correlación de forzas existentes no Congreso dos Diputados impide que isto se poida facer. Ahora ben, cunha maioría absoluta do PP ou do PSOE, non temos dúbidas que iso se poría en marcha, con pasos paulatinos, na liña do que están facendo outros estados europeos. O incremento tamén brutal de gasto militar e a sumisión, en definitiva, aos ditados imperialistas, non? Que se saiba, pois non sei, que incluso pois a utilización de bases militares españolas para que os rota, pois os destructores norteamericanos modelo Arleigh-Burke, a hora de bombardear Palestina, que tamén interviron cos seus mísiles, pois utilizaron esa base de rota, non? É moi probable agora que o barco este petroleiro ruso que colleron en Groenlandia, bueno, cerca en augas internacionais, pois fose habituallado con combustível por parte do buque Cantabria desde a base naval de Ferrol, chegado hasta ali, non? O Estado Maior da Armada cala, de momento. E así sucesivamente, non? Quero dicir que iso está aí. Daquela, remato, salen aquí tamén 4 ou 5 cuestións que debemos ter presentes como reivindicacións. Porque esta loita que falamos, como vos digo, non é nostalgia, é actualidade, é vixente. Por tanto, a saída da OTAN é unha necesidade. Grazas, mil grazas, obrigadísimo, señor Trump, porque co tema de Groenlandia está demostrando socialmente que a OTAN, que si este señor é o amo da OTAN, hai cada vez máis xente que di non queremos estar. Entón, grazas, porque nos está axudando infinitamente ao traballo que queremos levar adiante de sair da OTAN. Un estatus de neutralidade do Estado español, co que significa de volta, de regreso, das tropas españolas despregadas neste momento na fronteira con Rusia. En Lituania, en Letonia, en Estonia, en Bulgaria, en Rumanía, en Eslovaquia,
hai forzas aéreas, hai forzas militares terrestres ou no Mar Negro unidades navais do Estado español que volvan neutralidade como teñen outros estados do mundo e non nos xoguemos aí absolutamente a nada. A abolición do servizo militar obrigatorio, porque está suspendido, non está abolido, iso ten que facerse así. A desmilitarización do noso país, que nos devolvan, son cuestións tácticas de momento. Non sei, a Illa de Tambo ten que ser nosa. Cantidad de instalacións militares que agora se están reforzando moito máis, teñen que volver para o seu dono, que é o pobo galego. E o tema logo do gasto militar, que é un escándalo, non? Quero dicir, pois, hai apenas 3 semanas, o Estado español acaba de aprobar un gasto de 1.700 millóns de euros para comprar baterías de misis Patriot, non? 1.700 millóns. Aí está Xavier, eu creo que a sobra, o que foron as obras do Hospital Álvaro Cunqueiro de aquí de Vigo, sin o sobrecusto famoso, perdeu agora polos 350 millóns aproximadamente. Bueno, pois 1.700 só estes Patriot. Unha hora de voo dun Starfighter, dun cazabombardeiro, custa 30.000 euros. Unha hora. Non? O Estado español ten 72 Eurofighters, outros 70 aproximadamente F-18, comprou agora outros 25 Eurofighter, non? Para facelo máis tal, bueno, e de botando cálculos e de tal, é un escándalo o que están facendo co gasto militar. Por tanto, é moito o que temos por diante, é moito o que temos por trás do noso pasado, do cal debemos sentirnos orgullosos, e por tanto a loita continúa con toda claridade, e agora xa vos deixo aquí co gran Manolo Caride. Obrigado. Ben, moi boa tarde. Eu tamén, antes de comezar, quixera agradecer a meus queridos Gonzalo e Maribel, non? Como sempre, a súa boa disposición para ceder a esta librería para a celebración de actos deste tipo, tan necesarios, non? Tamén para, bueno, pues para concienciarnos da situación no momento en que estamos a vivir, de, bueno, tan jodido, non? De volta do belicismo, non? E que, bueno, tamén a Fundación Galiza Sempre por prestarse a realizar esta publicación, por suposto a Monse pola presentación que fixo, e por último a vos por asistirdes nunha tarde tan pouco apacible para moverse de casa, non? Pero bueno, en todo caso, todo aquelas que viñechedes mesmo de fora de Vigo, non? Ben, a min tócame falarvos do que foi a loita galega contra o servizo militar levada adiante polo movemento antimilitarista de sección de conciencia e insumisión. E o que quero facer para axilizar un pouco a presentación e ir grosso modo, non, de que foi todo este proceso de loita contra a mili, irei intercalando unha serie de imaxes a modo de exemplos gráficos, non? A explicación do que foi este momento social, en grande medida esquecido, implica comprender o que supuña realizar o servizo militar no exército español. Un servizo militar que podemos situar a súa orixe coa chegada dos Borbóns, xa viñan jodendo os tipos, non? A finais do século XVIII, e que durante todo o século XIX, algo mencionou Vieito co tema dos concellos insumisos daquela, era o sistema de quintas que había, que era o sistema que había de recrutamento daquela, que primou durante todo o século XIX. Pero sería coa lei de recrutamento e reemplazo do exército de 1912 cando por primeira vez aparece a figura do servizo militar obrigatorio con carácter universal para toda a poboación masculina. E entonces, a partir de aí, é cando empezamos a historia. Un servizo militar que levou, pois eso, todo o século XX, non? Vamos alá. Ben, durante a Guerra Colonial de Marrocos, nos anos 20, o exército intervén con grande dureza no Rif, o que dispara o número de galegos prófugos e son constantes os motines de soldados que en moitos casos son pasados polas armas tras un consello de guerra. Aí en pantalla tedes unha vista parcial da ría de Vigo durante un transporte de tropas para a Guerra de África. Esta imaxe, non, dá conta do importante número de galegos que se viron obrigados a participar nesta cruel guerra colonial. A ver, vamos a... Sí, mirades a pantalla. Sí, mellor se apagades, se mirará moito mellor. Aí está, non? Mellor así, correcto. Ben, na foto da dereita, tedes a foto do desfile da Nova Victoria de 1939 en Madrid, non? Facendo as tropas o pseudo fascista ao paso da tribuna presidida por Franco.
Tras da Guerra Civil, no franquismo, o exército e o servizo militar foron elementos fundamentais para a sustentación do réxime fascista ao longo dos seus 40 anos de historia. Así, a imaxe do servizo militar cultivada pola ditadura franquista, de orgullo de prestar servizo á defensa de España e no que un se facía un home, ocultaba a realidade da experiencia traumática que supuña a mili para moitos mozos galegos. Un servizo de adoctrinamento españolista onde se inculcaban valores reaccionarios e onde galego era, como ben dixo Vieito, unha lingua prohibida. Agora vamos a ver un par de exemplos de adoctrinamento españolista no exército. Ben, a foto da esquerda é un acto de xura de bandeira onde o recruta pasábase o soldado nunha especie de rito de transición, un rito de paso, de afirmación, e onde se afirmaba realmente que tiñen que xurar ademais a súa lealtade a España e aos españoles. Isto é un acto de exaltación españolista do máis rancio. A parte, convidábase as familias dos recrutas a asistir en este tipo de ceremoniais laicos de españolidade. Aí vedes no fondo a grada, non? Toda esa xente que está aí, bueno, pois son os familiares dos recrutas, non? Que asistían a este tipo de eventos. E na foto da dereita vedes unha parada militar polo 50 aniversario da Brilat, non? Da Brigada de Infantería Lixeira Aerotransportada que ten a base en Figueiredo, onde se pode ver como o exército o españoliza todo, incluso os farrapos das gaitas, non? Non pasan unha. É realmente sintomático de que todo para eles ten que pasar pola roja igualda. É así, sen máis. Pasamos entón imaxe. Aquí, a partir do reemprazo de 1976, os recrutas tiñen que realizar obrigatoriamente o servizo militar fora da súa región militar de orixe. Hasta o 84, o territorio galego se correspondía co octava exclusivamente, co octava región militar. E isto fixeron como xeito de afirmar el conocimiento e lazos mutuos entre españoles. O sea, os galegos tiñan que ir a outras regións militares do Estado. Fronte a estas disposicións, a UMEGA desenvolveu entre os anos 82 e 84 a campaña Servizo Militar Reducido na Terra, con dos obxectivos: reivindicar os dereitos dos recrutas galegos nos cuartéis e denunciar a dispersión a que eran sometidos. Pensade que moitos rapaces daquela viñan do mundo rural con moi poucos ingresos, moi pouco diñeiro das familias e tiñan que irse. E, bueno, lle supuña realmente serios problemas económicos a esas familias ter que ter os seus fillos en outras partes do Estado facendo servizo militar, non? O punto culminante da campaña tivo lugar no 83, cando 5 militantes do OMEGA foron detidos por encadearse a un vagón de tren que transportaba recrutas de Vigo a Ferrol. E aí en pantalla tedes unha imaxe dunha movilización desta campaña que tivo lugar nas rúas de Marín. Bueno, aquí está Charles Chaplin, non? Charles Chaplin foi un recoñecido antimilitarista e pacifista, un tío que se pringou moito, e que aquí aparece caracterizado como soldado da Primeira Guerra Mundial. Foi a partir deste conflicto cando se iniciou todo o movimento social internacional vinculado ao concepto de obxección de conciencia antimilitarista, concebida como dereito a negarse a formar parte do exército por motivos éticos e políticos. E isto de políticos é moi importante, porque o Estado español nunca, cando aprobou a lei de obxección de conciencia, nunca admitiu como motivación a política. Nunca lles valeu. E no cual non era... Por qué? Porque estamos cuestionando directamente o seu modelo de exército. Era de un enfrentamento directo co exército, non? E nunca admitiron. Tamén, lóxicamente, está concebida como dereito a negarse a formar parte do exército en base a motivacións, ou dicen, éticas e políticas fundamentadas na negación do militarismo e na busca da sociedade máis justa. Bueno, lóxicamente. Bueno, entón, cando comeza a sección de consciencia no Estado español? Bueno, como momento político, con contido político, comeza en 1971, cando Pepe Beunza se declara o sector de conciencia por motivos antimilitaristas, situándose fora do ámbito do que eran as testemunhas de Xehová que practicaban unha obxección religiosa. A ver, aquí habría que decir que as primeiras os sectores tras da Guerra Civil, foron testemunhas de Xehová, ou mesmo algúns adventistas desto del sétimo día, pero practicaban unha obxección religiosa, non tiñan nada que ver, nin cuestionaban o exército, tal, eles o que non querían era coller armas, punto, aí se acababa o tema, non? Entón, foi Pepe Beunza o primeiro que si cuestionaba iso, e que por iso foi condenado a 15 meses de prisión, sufriu condenas en cadea e desterro a vez que abriu o camiño para que o momento de obxección se convertise en un momento social referencial. E aí tedes unha foto de Pepe Beunza, a vosa esquerda, na súa etapa cuartelaria. Supoño que estaba arrestado pola pinta que tiña con ese uniforme así, debía ser en época de arresto. A foto da dereita correspondese coa primeira acción de os sectores na Galiza. Esta foto é de 1977, do ano en que tamén se fundou o MOC a nivel de Estado, e que foi na Praza de Praterías unha acción que fixeron moi pouquiños, eran moi pouquiños, fixeron ali un encadeamento e tal en solidaridade con Manuel Escariz,
que foi un osetor que realizou o sección sobre vida e que foi, bueno, era galego, era da Estrada, e estaba en prisión militar xunto con outros osetores, non? O caso de Manuel Descariz foi moi coñecido, tuvo moita repercusión en el de Estado, non? A sección sobre vida era cando un se declara osetor, ou se declaraba osetor, mellor dito, cando durante a realización do servicio militar, ali faltaban 4 meses para deixar a mili, cando se fixo o sector. Entón, bueno, depois se comeu unha condena tamén, como Beunza, se comeu condenas en cadena, mesmo chegaron a ingresar nun psiquiátrico, bueno, foi unha experiencia tamén bastante dura, non? Pero, bueno, a mí moi interesante da foto, desta primeira foto de unha acción aquí na Galiza, é o do cartelón que pon unha pregunta moi interesante, non? Este é a democracia que nos prometeron. E chama atención porque hai que ter en conta que a reforma do réxime franquista, que non ruptura, chamada que se denominou a transición, non? A través dun réxime monárquico imposto polo dictador, non afectou nin o exército nin o servicio militar. E este inmobilismo axuda a explicar o rexeitamento da mili que adquiriría un carácter masivo nos anos 90. Ben, xa co PSOE no goberno español a partir do 82 aprobouse a polémica Lei de Obxección de Conciencia publicada no BOE o Día dos Santos Inocentes de 1984. Parece que fixeron a mantenta, non? Este de publicar o Día dos Santos Inocentes. Con esta lei, a obxección pasaba de ser un dereito fundamental a ser unha mera exención da mili, establecéndose unha prestación social sustitutoria como apéndice do servizo militar. Nesas condicións, os colectivos antimilitaristas anuncian a intención de desobedecer a lei. Aí tedes un autocolante da época, un autocolante galego, contra a lei de excepción. Xa no ano 88 foi cando se conformou a Asamblea Nacional de Obxección de Conciencia, a ANOC, que aglutinaba aos colectivos antimilitaristas galegos. Entre eles estaban o MOC de Vigo e, posteriormente, unha vez que o MOC, por discrepancias organizativas, deixou a ANOC, tamén se fundou en Vigo a ANOC Vigo, non? O ANOC era ideolóxicamente plural e apostaba pola insumisión, marcando unha senda mobilizadora galega propia a marxe do resto do Estado. Así pois, a partir de 1979 é cando se inicia a campaña de insubmisión concebida como unha estrategia de desobediencia civil para facerlle fronte ao servicio militar e a prestación social. Pola súa banda, Galiza Nova, desde a súa fundación, tamén no 88, mantivo sempre un compromiso activo na loita contra o servicio militar e a prestación social, ben a través de campañas propias ou ben apoiando todas as accións impulsadas pola NOC. Ademais, entre os centros de mozos que deron o paso de declararse insumisos, moitos éramos militantes de Galiza Nova. Aí tedes en pantalla o que era o cartaz da oficina antimilitarista que montamos aquí en Vigo de Galiza Nova, non? E estas oficinas se montaron por todo o país ante a falta de información por parte das administracións das alternativas a mili. A ver, aquí é unha cuestión. Eu podo entender, vale, que non dan información sobre a insumisión. Era ilegal, vale, de acordo. O Estado non tiña por que facela. Ou a Xunta, se se quere. Pero sobre a obxección, era legal. E non se daba información, O sea, era realmente difícil atopar información e nese sentido creamos que éramos nós os únicos que tíamos oficinas, aparte dos colectivos que tamén se prestaban a dar información, ou o Consuga, a nivel Compostela, a nivel Santiago. En todo caso, nós aquí na oficina tiñamos, como ven no cartel, unha atención semanal e tiñamos máis de 100 consultas anuais nunha época en que non había móviles nin redes sociais, Funcionaba boca a boca e, desde logo, a unha mocidade preocupada que se preocupaba de informarse e de entrarse as alternativas a mili. E realmente, se tedes en conta que esta oficina funcionou prácticamente todos os 90, o número de consultas que tivo foron moitísimas, e todo este traballo foi a conta de militancias voluntarios, ou seja, non remunerados. Ben, coa entrada en vigor da Lei do Servicio Militar do 91, aumentaron os xuizos civis a insumisos, Previamente, os suizos, antes do 91, eran para os insumisos o servicio militar a través de un consello de guerra e para os da prestación social eran a través de suizos civis. Bueno, con esta lei, coa lei do servicio militar do 91, se equiparan. Os de militar pasan para o civil como eran os da prestación social. Por qué? Bueno, o objetivo era unha cousa. O exército está tendo un costes tremendos encarcelar insumisos en prisións militares, ter suizos e ter consellos de guerra. Entón, cal era a opción? Sacar o exército da ecuación. Esa era a xogada. Pasar todo ao civil, E así o fixeron. Entón, que pasaba? Bueno, pois desde entón, os insumisos, a prestación social e os da mili posteriores a decembro do 91 éramos condenados a 2 anos, 4 meses e un día de prisión, o que implicaba o noso ingreso en prisión civil.
Para nós, os suizos representaban un elemento moi importante na estrategia de denuncia pública do militarismo e das contradicións en que incorría a Administración de Xustiza no tratamento penal da insumisión. É o que éramos en chamar a lotería das condenas, non? Porque, claro, que pasaba? Todos cometimos, e poño entre aspas, o mesmo delito. Todos éramos insumisos, pero as condenas diversían dunha maneira bestial. Estaban os de antes do 91, que lles podía caer un ano, e co cal, coa lei en vigor que estaba, non entraban en prisión. Estábamos os de 241 que entramos en prisión. Estábamos os de 241 que o xuiz pedía indulto e non entraban en prisión. Explica, Despois... 2 anos, 4 meses, un día. Digo, 241, sí, bueno, 2 anos, 4 meses e un día. O día non é gratuito, está posto, bueno. E tamén estaban, despois, hubo casos mesmo das solucións. Hubo casos das solucións. Que pasaba? A ver, aquí entendo que o que pode parecer unha represión selectiva contra nós foi a veces certa, que decir, non querían, eu creo que hubo varias, bueno, aquí se trae un montón de cosas que habría que explicar máis detidamente, non? De por que en unhas partes do Estado sí que entrou todo Dios, caso de Nafarroa e tal e cual, aí había tamén o conflito vasco, que tamén é outra historia. Aquí meteronos a moitos menos, cando éramos moitos menos que teníamos que ter entrado, pero tamén por esa discrepancia nas condenas, non? Desta diversencia de condenas. Incluso había suíces que eran enrollados, hai que dicirlo así. Suíces que empatizaban coa causa e que, bueno, buscaban as vías para reducir as penas de tal maneira que non entrase en prisión. Hubo casos destes, non? Entón, pero bueno, xa digo, ao final o que conseguía que foi unha especie de represión selectiva, ben intencionada en uns casos, mal intencionada noutros, non? Ben, aí tedes na foto da esquerda o suizo a Luis Villaverde, vestido de presidiario, e en este sentido tamén os que buscábamos era tamén, pois eso, utilizar os suizos como altofalantes cara ao exterior. Esta escenificación de Luis, pois, bueno, tiñan unha mensaxe tamén no fondo, non? A imaxe ten unha mensaxe. Hai insumisos en prisión. Eso que viña a dicir Luis o día do seu suizo, non? E a foto da dereita, esta é primicia, esta é unha foto primicia, correspóndese tamén un suizo na audiencia de Pontevedra contra Bieito Lobeira por insumisión. É a foto do suizo de Bieito que me pasaron no Nadal, non? Que atopeina no Nadal e a trixen para esta ocasión. Ves a Bieito aí no medio, está no medio aí da foto. Este sí que destí sin duda dúbidas. Entón, pois bueno, para que vesades que tamén, caro exterior tamén había grupos de apoio que estaban fora durante o suizo, pois preparando, bueno, pois eso, montando a pirula. A veces acaban mal, a veces ten pasado, e aquí pasou en Vigo co suizo de Pibe, que non se celebrou o suizo e acabamos a gorrazos coa policía, pero de verdad, cargáronos cando nos estábamos marchando, o sea que te podían pasar cosas moi psicodélicas. Ben, en decembro do 93, César García Guiño entraba na prisión de Vigo sendo o primeiro caso de insumiso civil, perdón, de insumiso en prisión civil dun insumiso galego, non? Aí tedes a foto de César o día da súa entrada en prisión, César era insumiso a prestación social, por eso tamén foi un dos primeiros que entrou, porque xa entraba directamente pola condena civil. E semanas máis tarde ingresaba na prisión da Coruña César Martínez Pérez, máis coñecido como Goldi, e Ernesto Pérez Rey, que tamén era compañero de Galiza Nova, coa mesma condena de César, que César Aguiño, de 2 anos, 4 meses e un día. Nos anos sucesivos entraríamos máis insumisos galegos en prisión, non? E aí a foto da dereita é a concentración diante do cárcere da Coruña en apoio a Ernesto e Goldi. Ben, as accións dos colectivos antimilitaristas tentaban ser imaginativas e provocativas sempre buscando ridiculizar o estamento militar. Neste sentido, organizamos marcha de apoios insumisos presos, concertos, actos simbólicos como que ves en pantalla de engallolamentos en prazas e espazos públicos. Esa foto correspondese con un engallamento aquí na cidade de Vigo, no? Creo que na Porta do Sol, se non me equivoco. E tamén facíamos ocupacións dos sedes dos partidos políticos gubernamentais, primeiro do PSOE, despois do Partido Popular, ou encadamentos nas portas das prisións e institucións militares. E aí a foto da dereita correspóndese co desaloxo por parte da policía das compañeras de Mulleres de Negro do goberno militar de Pontevedra. Esta foi unha acción, elas ocuparon inicialmente o interior do goberno militar, foron desaloxadas polos militares do interior e posteriormente foron desaloxadas pola Policía Nacional do Exterior. O sea que, bueno, chuparon doblemente, non? Ainda así, foron acusadas de agresión a un centinela, tamén pola ocupación do goberno militar e foron chamadas a declarar por xuíz togado militar da Coruña, sendo civis. O sea, unha auténtica pasada o que lles fixeron. Os militares fixeronlle seguimento a elas. Ao final, hubo que volver a facer unha concentración diante do goberno militar e, por fin, despois de dar moitas voltas, a causa quedou arquivada. Non pasou de aí. Pero o que se quere por en valor con esta imaxen é o papel das mulleres, que algo se mencionou tamén,
nos colectivos, non? Sempre estiveron presentes, sempre houve mulleres nos colectivos antimilitaristas, porque se entendía que o militarismo e o patriarcado ian da man, e o traballo das mulleres todos os anos, tanto de sección como de insumisión, foi fundamental, Eso sí, non podían facerse insumisas porque non estaban chamadas a filas, pero o seu traballo, de logo, esta foto é exemplo do seu entrega e compromiso na luta antimilitarista. Ben, no ano 95 aprobouse o chamado novo Código Penal, non? Sendo un dos aspectos estrela o tratamento da insumisión. E presentaron este código como polo goberno, non? Como Código da Democracia, que aplicaba aos insumisos penas de privación de dereitos por medio de inhabilitacións absolutas de 10 a 14 anos para os insumisos ao servicio militar e de 8 a 12 para os da prestación social. Este tipo de represión, máis sutil e insidiosa ir contra os medios de vida, de estudos e de traballo dos insumisos, era máis efectiva para os intereses do Estado, porque invisibilizaba a represión a que nos sometían. O sea, a ninguén lle importaba que, claro, non o vías, te comías a inhabilitación, quen se enteraba, non? A este tipo de represión aplicouse o calificativo de morte civil, e non fomos nós quen o puso. Esa expresión aparece por primeira vez en documentos do propio Ministerio de Xustiza. Aí vedes na imaxe unha protesta dos compañeros do colectivo de Corneta Oseta de Lugo, nunha conferencia que daba o exministro de Xustiza e Interior, Juan Alberto Belloc, pai do novo Código Penal. E mirade a atitude do tipo, non? Mantendida, sonrisa hacia os compañeiros, non? Máis puro estilo cínico do Partido Socialista, non? Porque se algo se caracterizou, e realmente, hai que dicirlo así, a represión contra os insumisos, máis que o Partido Popular que chegou no 96, foi o Partido Socialista ao longo de todos eses anos. Hai que dicirlo así, Bueno, vamos a pasar este impresentable aos seguintes. Vamos a ver. Bueno, como fixemos frente a esta cuestión, non? Do novo Código Penal? Bueno, pois acordouse dar un salto na desobediencia civil a través do que se tradou en chamar a insumisión nos cuartéis. A insumisión nos cuartéis consistía en que despois de acadar a condición de soldado, o insumiso desertaba. Fixadevos o grado de compromiso que había que ter, porque había que entrar no cuartel, pasar por a instrucción, pasar por todo iso, e chegar o momento e plantar, non? E te ven a piel, lóxicamente. Esta nova táctica, impulsada pola NOC, materializouse nas persoas de Elías Rozas e Ramiro Paz, os cales se convertiron nos primeiros insumisos nos cuartéis de todo o Estado español. Tras ser sometidos a un consello de guerra, cumpriron condena na prisión militar de Alcalá de Henares. Aí, na foto da esquerda, vedes a Elías e Ramiro na manifestación nacional de solidaridade con eles convocada pola NOC en Compostela en 1997. Esta foi unha manifestación de presentación e entrega, toda vez que se desertaran e pasaran a clandestinidade. O objetivo era que nesta manifestación se pensaba que nesta mani iban a ir a por eles, que era a policía a trincalos aquí. Non apareceron. Era unha manifestación de casi 4.000 persoas. É de supor que pola, digamos, a repercusión mediática desa detención decidiron non facelo, foron detidos semanas despois nos seus domicilios. E a foto da dereita é unha das marchas que se organizaron de apoio a eles, pois estiven en prisión, non? Onde estaban unha marcha á prisión militar de Alcalá de Henares, de aí o de Meco, e que onde estaban eles cumprindo condena de 2 anos e 4 meses. Ben, coa celebración das eleccións xerais do 96, o PSOE de Felipe González, tras 14 anos no poder, perdía o goberno frente ao Partido Popular. O rexeitamento xerizado a Mili, sumado ao feito de que non se conformaron a maioría absoluta, obrigou ao novo presidente do goberno, o infame de José María Aznar, a pactar con CiU e PNV unha serie de medidas. Aquí non tivo ningún problema en pactar con cataláns, te volo seguro. Entre estas medidas estaba a suspensión do servicio militar para 2003, e isto foi o detonante da operación a coñecida como Operación Parvo o Último. Esa vou explicar a través desta tábua. Na tábua podese ver a evolución en curva ascendente do número de sectores legais na Galiza. Os sectores legais eran os que eran recoñecidos polo, e vou dicir en español, Consejo Nacional de Objeción de Conciencia, porque isto era un organismo estatal. Era o que se recoñecía a tua condición de... Nunca houve transferencia en isto, sempre foi un rollo estatal. Era o que te recoñecía como sector. Entre os anos 85 e 97. Bueno, ves como sube a curva, non? E no 97 foi o ano no que na Galiza, por vez primeira, isto é un fito histórico, o número dos sectores foi superior ao número de recrutas, 9.966 frente a 9.296. Gañamos pola mínima, pero gañaose, non? Entón, isto realmente foi calificado como problema de Estado, porque, claro, tiñan serios problemas para poder cubrir os reemprazos do servicio militar. Se quedaban sin xente. O sea, esa era unha condena total do sistema. Estaban moi jodidos con isto e o camiño se acababa, non?
E é aquí a operación Parvúltimo. Sabedes, o anuncio da desaparición da mili se fixo no 96 e vedes que no 97 se dispara a obsección. Esa operación. Todo o mundo xa pasaba kilos do servicio militar, non? E moitos se fixeron insumisos tamén en ese momento. Xa como unha especie de insumisos pasivos, non? Xa, porque xa pasados... Bueno, hubo casos despois de suizos, algún Milucho pode contar o seu, non? Pero realmente se paralizaron moitos procesos, xa a partir do 99 xa non había prácticamente suizos, entón todo dios a saco, xa se facían insumisos, xa pasaba todo o mundo de todo, non? Ben, e entón, finalmente, o final da mili adiantouse para o ano 2001, como dixo Belleto, non está abolida, está suspendida, e despenalizouse a insumisión en 2002 coa saída de prisión dos últimos insumisos nos cuartéis. E remataba así na Galiza e no Estado español un longo ciclo de movilización antimilitarista e de desobediencia civil contra o servicio militar. E agora que? En que momento estamos? Ben, aí tedes un mapa elaborado pola Oficina Europea de Sección de Conciencia. Este mapa é do ano 2024. En azul están os estados con servicio militar suspendido neste momento, En verde, os estados con servicio militar obrigatorio que recoñecen o dereito á sección de conciencia. E en vermello, estados con servicio militar obrigatorio que non recoñecen o dereito á sección de conciencia. Son tres. Azerbaiyán, Ucraína e Turquía. E o caso de Turquía é o máis sangrante porque forma parte do Consello de Europa e non recoñece a sección de conciencia. Ben, xa explicou a Bieto tamén, xa comentou, non todo que a partir do ano 2014 toda a dinámica de suspensión, o que viña sendo a dinámica de suspensión de servicio militar en Europa, se viu interrumpida baixo a excusa da ameaza rusa, non? De feito, estados como Letonia, Lituania e Suecia retomaron o servicio militar obrigatorio. Dinamarca ten previsto para 2027 ampliar o servicio militar ás mulleres. En este momento, creo que o carácter universal vai ser universal de verdad, non só para homes, senón tamén para mulleres. Alemanha, xa se comentou, tamén acaba de aprobar unha lei de servicio militar voluntario, con posibilidade de inclúe esa lei de reimplantar o servicio militar obrigatorio. No caso de Bélxica e Francia están comentados, e no caso de español tamén, non? Xa para rematar, este ano cúmprense os 25 anos da suspensión da mili, mas como podedes ver, esta continua a ser unha ameaza para a mocidade galega. Está aí este retorno, nun momento en que o belicismo e o aumento desmesurado do gasto militar están a orde do día, e neste sentido é fundamental que a loita antimilitarista e antiimperialista ocupe de novo un lugar central na senda do movimento nacionalista galego. E agora sí, está para rematar, que é mellor que Castelao para retratar en toda a súa crudeza o que é o militarismo, non? A través da estampa este dedos fascistas do seu álbum de guerra Galiza Mártir, non? E con isto remata a presentación, grosso modo do que foi este proceso. Bueno, eu dixen antes que as cousas non pasan, hai que estar ali para que pasen. Os dereitos non se agasalla ninguén, menos quen ten o poder, hai que conquistalos, sexan os laborais, sexan os de igualdade, ou sexan, pois, o antimilitarismo, non? E ali estaba Manolo Caride, ali estaba Bieito, ali estaba Manolo Pipas, ali estaba Milucho, e non sei se... Hai un montón deles por aí. Ben, pois, estes eran os da miña quinta que coñezo máis, os outros. Pero, bueno, disculpádeme os que eu non vos teño, pero, efectivamente, non pasou, non cederon, non se voleu ou non se suspendeu o servizo militar porque se deran conta de que ese non era o camiño, senón porque hubo que pelexalo, igual que, pois, temos que seguir pelexando hoxe porque, antes de darvos a palabra, todo o tema do servizo militar, non, que están volvendo, un é porque necesitan efectivos, pero tamén é como un elemento psicolóxico. Tamén é un elemento psicolóxico de primeiro nivel, non? É dicir, o aumento do gasto militar, o tema que tal, e o tema de hai que temos que defender, temos que... Entonces, eso tamén actúa como un elemento psicolóxico, non? Porque podían mellorar as condicións laborais, as condicións tal, e xa non necesitaban poñer o servizo, inda que, bueno, está facendo ese misto onde moita xente, coa dificultade laboral que hai,
pois, bueno, un salario, un tal, ou ben como unha oportunidade, igual que estar na Garda Civil ou en outros tal, non? Bueno, entonces agora sí que xa vos cedo a palabra para que lle preguntedes aquí aos autores, para que fagades algunha consideración, recomendación, todas a vez non, eh? Bueno, si non hai que empece como... Vamos a ver. Hai unha cousa clara que tiña o nacionalismo desde sempre, que é digamos, a oposición ao exército español. A mí o que me chama a atención, aunque vos sodes moi novos, é o rouse que deu o nacionalismo galego a súa capacidade. O nacionalismo galego pasou, por exemplo, do segundo congreso da UPG, de falar de que había que aprender a usar as armas, pasou de intentar meter xente da coes urbana e aprender da guerrilla urbana. Os últimos meteunos no 85 e tiñamos un comando que foi o que... Sí, que foi o que colgou a bandeira da... Hai unhas interferencias... en Ourense, etcétera, etcétera, non? Un problema aquí... Claro. Como Formula a pregunta. como o nacionalismo foi capaz de facer ese rouse e cando empezou a discusión? Sí. Do meu punto de vista, bueno, é importante non confundir nunca táctica con estrategia, non? E os obxectivos tácticos tamén estratégicos. O nacionalismo galego ten unha tradición histórica profundamente antimilitarista, en boa parte por razóns do que é o máximo exponente do españolismo e do rol concreto que desenvolve o exército español na realidade concreta de Galiza, non? Temos que ter en conta que cando, por exemplo, o sempre en Galiza, que aquí temos un gran especialista, por certo, se legaliza, digamos, no ano 76, non é enteiro, senón que hai unha parte, en concreto tamén, que ten a ver con ese alegato que Castelao realiza contra o militarismo español, contra os militares españois, cando fala del nos cuartéis e demais, que iso non llo permiten. Bueno, quero dicir, é unha anécdota, non? Pero, en todo caso, o nacionalismo galego, insisto, ten unha tradición profundamente antimilitarista de sempre. Que acontece? Que un pouco eran as reflexións que tamén tiñamos en Galiza Nova nos anos 80 e nos anos 90. Nos non entendíamos a loita antimilitarista en Galiza como unha loita contra os exércitos. Non. Era primordialmente contra o exército español. Eu, vamos, non me avergoño, quero dicir, eu, se son cubano, pois probablemente non me faría insumiso. Si cadra incluso son voluntario. Si son saharaui, pois estaría co Frente Polisario. Ou se son palestino, teño claro que cal sería a alternativa, non? Por tanto, desde a nosa perspectiva nacionalista, a loita pola insumisión non era, xa digo, non entramos nun terreo bucólico da paz e contra os exércitos. Non, o sea, cada exército cumpre un papel ou é un instrumento ao servizo pois dun proxecto político, duns intereses económicos ou de clase, quer dicir, hai que entendelo inserido na súa funcionalidade concreta. E nos análise que facemos a respecto do exército español é ese. Que pasa? Que efectivamente, a altura dos anos 80, antes, quer dicir, por exemplo, a UMG, ainda que logo foi moi criticada, fixo no seu momento unha campaña que foi moi útil. No Morrazo, por exemplo, eu vivina no Morrazo, foi moi intensa e tivo moita arrope social e foi revolucionaria naquela altura, porque era a reivindicación táctica dunha mili reducida e na terra, co cal iso xeraba un nivel de simpatía, quer dicir, aquí paralizáronse todos os institutos, alén do tema este de parar o ferrocarril e todo ese tipo de cousas, non? Quer dicir, que
que non houbo, xa digo, unha mudanza estratégica, Pucheiro, senón que houbo unha adaptación táctica a procesos onde tamén variaba o propio servizo militar obrigatorio dentro do Estado español. E nós, pois naturalmente, non éramos impermeáveis a esas mudanzas. Nos queríamos estar insistindo, estar en riba continuamente, e desa mili reducida na terra pasamos a, por exemplo, era o que pretendía Galiza Nova, é dicir, o noso objetivo era a non incorporación dos mozos ao exército español e, por tanto, utilizamos dúas vías. Unha, chamémoslle, entre aspas, a coherente, que sería a insumisión. Pero outra, o que non rexeitábamos era a política, digamos, de masas, de chegar a maior parte da mocidade, e éramos conscientes de que non todos os mozos estaban dispostos a ir á cadea. E asumíamolo. E non só iso, senón que máis en Vigo, pois, poñamos de novo a Manolo, insumiso, pero que ao mesmo tempo abriu unha oficina antimilitarista para tramitar solicitudes de obxección de conciencia legais, pero que facían que a xente non fose a mili. O cal provocaba tamén unha serie de contradicións, como era o tema da prestación social sustitutoria, que en caso se facía, outras non. Houve un momento que incluso hai un desbordamento das solicitudes de PSS en función das prazas ofertadas por parte da Cruz Vermella, bueno, de institucións diversas, concellos, había de todo, e demais, entón, traía contradicións, pero o noso objetivo sempre foi ese. O primordial, non pasar pola indignidade de ter que bicar a bandeira española. Eu digo no meu caso, a miña obsesión foi non acatar a bandeira, non pasar por dois a bandeira, non bicarlle, non tal, non? É por iso, bueno, iso, en fin, cada un tal, tal. Entón, esa é a cuestión, Puchero. Non sei se me expliquei ben, pero non é tanto... É unha cuestión que estratégicamente non variou. Foi adaptacións tácticas a... Supoño que levaría unha discusión interna grande. Sí. Veña, máis. A ver, Se non imos con a segunda ronda, hai algúns que vos que vivíchedes, se pode comentar unha cuestión así, non sei. Podemos un tete-a-tete. Simplemente darvos a enhoraboa polo traballo, que non era un traballo fácil, e despois como conclusión, que falastes delo, a importancia de estar organizados, da exposición persoal que pusestes, que sufristes vos e todos os que estuvemos no movimento, non? E nos enfrentábamos ao servicio militar, a mili, que a mili, os que sodes maiores e a fixestes, pasastes por ela, nos nas familias, os pais, os avós, te contaban a batallita da mili, como si se pasara ben. Para moita xente do rural da Galiza, era das poucas ocasións que tiñan que sair da casa, de facer unha viaxe, vivir fora do seu ámbito, e entón era algo que se miraba relativamente ben, como unha experiencia positiva, entre comillas, entre aspas. E fomos quen de enfrentarnos ao exército español, ao Estado español, a todo o seu aparello xurídico, estando organizados, autoorganizados desde aquí, desde o país. E se convivimos, maiormente os colectivos locais tiñan unha base nacionalista, pero había anarquistas, había xente daquela de Esquerda Unida, e fomos quen de traballar conjuntamente en pro dun objetivo, non? E, bueno, e eso, parabéns, porque o traballo non era fácil de recuperación, e foi un traballo, foi un movimento, para mí, vendo ahora en perspectiva, revolucionario, totalmente revolucionario. Ideolóxico, sin coller armas, fomos capaces de cumplir certos objetivos, non? Pero, bueno, hai que seguir, naturalmente hai que seguir, porque a situación actual non é nada boa, non? Sí, bueno, eu ese respecto sí me gustaría dicir unha cousa, non? Un pouco o tema do caderno obxectivo, un poquinho toda esta parte. Efectivamente, ten unha parte histórica que se quería comentar, porque é importante saber os feitos de como aconteceron e que persoas protagonizaron tamén, non? Pero sí que se tentou, polo menos, buscar o xeito de explicar como se organiza un movemento social desde unha estrategia de desobediencia civil. Creo que é moi oportuno que como funciona e como se fai se recollen en algún sitio.
porque, quer dicir, esta foi unha experiencia exitosa, funcionou, pero tamén, quer dicir, non éramos uns chavales que estábamos taladrados, pasados de vueltas e que nos daba todo igual e que non íbamos a ir a la mili. Non, había unha estrategia detrás, había unha estrategia de desobediencia civil pensada, planificada, estudada e xente disposta a levar adiante, e iso requiere organización, O sea, a min en Compostela, de feito, hai unha pregunta, non, sobre esa cuestión, dicindo, como, onde sacaches ti o arrasto para poder facelo con 20 anos, 21 anos, estar disposto a pasar por iso, que admirable acto de heroicidade? Non era unha cuestión de heroicidade, era unha cuestión organizativa. Estamos organizados, estamos dispostos a facelo. Non me sentín só. Había unha organización detrás. Cando entrei en prisión na Avenida de Madrid, me acompañaban en 500 persoas detrás. Non estaba solo. Entras na prisión, sabes que tes un momento detrás arroupando, entonces, que estás ali, e tamén, desde un punto de vista do que é estar nunha prisión, tamén tíamos unha cousa clara. Estar nunha prisión, joder, as prisións non son un mundo aparte, son parte dun sistema, e son parte do sistema. É unha parte extrema, quer decir, é unha parte da máis jodida, pero é sistema. E tamén, aí, desde a prisión, podía ser un instrumento de loita. En outras partes o fixeron, Hubo plantes, hubo folgas de fame, hubo denuncias desde o interior da prisión das situacións en que estaban os presos e dos dereitos que se vulneraban, que dicir, se fixo o traballo político tamén desde dentro das prisións. E o feito de estar en prisión e o feito de trasladar á sociedade que hai insumisos en prisión por non querer facer o servicio militar era un efecto, digamos, de sensibilidade social enorme. Tiña un efecto enorme. Xa digo, nunha época en onde non había nin redes sociales ni hostias. Entonces, en ese aspecto, había unha empatía social. Esa empatía social, e por suposto, moitos rapaces que, como ben dixo Vieito, non estaban dispostos a dar ese paso, pero que comprendían que se dera e apoyaban que se dera. Entón, en ese sentido, foi un momento realmente, pois sí, revolucionario. E sobre todo porque se arrastraba dunha situación, joder, isto todo viña do franquismo. Por qué? Por que no Estado español? Por que non en Francia? Por que non en Alemania? Por que non en Inglaterra? Non, por que aquí? Ali tamén había os sectores, hainos tamén agora en eses países. Pero por qué? Porque é todo un fenómeno que non se dio en ninguna outra parte de Europa e naquela altura, se me apurades, en ninguna outra parte do mundo. Deuse aquí, en ese momento concreto e en esa historia concreta. Todo viña do franquismo. Quer dicir, non hubo transición, non hubo ni siquiera reforma, joder. O exército español seguía sendo o mesmo exército franquista que gañara a Guerra Civil. O mesmo, era a mesma estructura, o mesmo. E iso levou a que toda a xente que pasou por ali estaba hasta as narices. Hasta as narices. O que se comentaba de as batitas del abuelo, no, de pasar por servicio militar, que etapa, non, de que nos fixemos ali, que colegas fixemos aí, ninguén discute que cando convives con alguén ou estás en un cuartel, acabas facendo amigos, joder, non tal, e que todo o mundo ten lembranzas de su mili, pero crédeme que para moita xente foi un inferno, esa experiencia. Para moita xente foi un inferno. E polo feito de un tipo que dices, non, para un galego que ve mundo, si ve mundo en galego, chegas ali falando en galego e te caen unhas hostias ben dadas, Entonces, quero dicir, que todo ese mundo de Viñas Lestrai, de Franco, de General Mola, todo eso estaba aí, todo eso estaba aí e sigue estando, non nos enganemos, non nos enganemos, aguiluchos siguen habendo, Entón, en ese sentido, era unha escola de doutoramento españolista e dos peores valores que se pode dizer, inculcación de valores da violencia, do obediencia ciega a autoridade. Bueno, ese tipo de cosas. Que valores? Pues pode decir que un estilo é democrático. Joder, si tens que obedecer órdenes, hostia, que coño de democracia ni que hostes? Te jodes e las cumples. E se te dicen que cuántos soldados morren afogados en maniobras por iso, precisamente, o que morren en maniobras por unha orde mal dada e morren os tipos aí. Pues, en fin. Esa é a realidade. Entón, eu creo que ese momento sí que se conectou cunha xeración que estaba hasta narices, conectou en ese momento con todo ese exército que xa lle sonaba a outra época, a outro mundo, e quiso romper directamente con todo iso, e o fixo, ¿no? A mí si me... Milucho. No, eu tamén quería primeiro agradecervos o traballo que pasastes, non? Agora pasan 25 anos dos últimos insumisos que saíron de prisión. É dicir, é que pensar que é un movimento, unha cuestión táctica que durou moitos anos. É dicir, non hai nada, non hai ninguna campaña que durou desde o ano 89, que foron os primeiros, acordo perfectamente, na Coruña, os primeiros 6 avisos, que nos presentamos aí na Coruña, hasta os últimos xuicios. Un dos meus foi un dos últimos, pero houve xuicios hasta o 2000, o meu foi no 2000. E durou todos esos anos. É dicir, é certo que foi cambiando moito. Tamén ao principio éramos 4 gatos e se reían de nós.
incluso algunhas organizacións políticas se reían de nós, dicirlo así tamén. É dicir, non foi, costou bastante traballo convencer a moitas organizacións políticas para que asumiran a insumisión, ou polo menos que apoyaran a insumisión, non? É dicir, costou moito traballo convencer a moitos concellos de que non acolleran os sectores de conciencia. E ti sábelo, Manolo, porque dixes comigo algunha vez. Sí. Vale, costou moito traballo. É dicir, que as cosas son así. É dicir, costou moito traballo, por exemplo, que os sindicatos por exemplo, o meu sindicato empezaron a campaña en contra da prestación social sustitutoria por a versión de... E logo, o importante, que xa reflexamos antes, a min o que máis me gustou e o que máis estou orgulloso é de ter conseguido que un montón de rapaces, de mozos e mozas, de moi distintas ideoloxías, porque había moitas ideoloxías, é dicir, nomeamos tres aquí, había os anarquistas, había bastantes anarquistas, é dicir, é unha idea anarquista esta, al final se ven de aí, pois que conseguíramos estar hasta o final pois traballando xuntos, a pesar das broncas grandes que tiñamos e todo eso. Conseguimos moito e, como me dixeron unha vez os meus alumnos, fixestes todo eso sin móvil. Repito de antes, é importante recuperar a memoria porque hoxe casi ninguén se acorda deso, casi ninguén sabe falar deso, falas con rapaces ou xente nova e non sabe o que é eso. Este libro, a película ou documental de Peñaño que se estrenou no Festival de Cannes, que se vai pronto a estrenar en outros sitios, pois tamén é importante. É dicir, todos estes actos, que son actos de memoria, son moi importantes, sobre todo tendo en conta no momento no que estamos. É dicir, o militarismo en xeral, non só do español, non desapareceu, está aí. É dicir, sigue sendo o exército, non só é un garante da unidade de España, é un garante de un sistema, basicamente. O garante do capitalismo, é dicir, punto. E todo eso sigue aí e nunca se marchou. É dicir, é certo que nun momento dado, pois uns locos ali se atreveron a enfrentarse ao exército, neste caso o exército español, que era o pilar do franquismo intocable, e podemos decirlo máis ou menos que en certas cousas ganamos. De todo isto é moi importante que o lembremos porque, como dixestes, os dereitos costan moito traballo conquistalos e non costa nada perderlos. E xa non falo só do dereito a non ter que ir ao servicio militar, nin ter que pasar por unha educación militar ou por un estamento militar, senón calquer outro dereito. Se están en cuestión todos os outros dereitos, incluso o de existir como pobo, ou incluso de falar a noso idioma. Mais? Manolo. Graciñas polo vosso tremendo traballo. Primeiro aos insumisos chamabanlles cobardes, logo chamaronlles valientes. Era unha estrategia política, eran moitas cousas. Moitos puderonse facer insumisos polo apoio que tiñan familiar no traballo de máis, outros quedaron sendo sectores de conciencia. E hai que lembrar que, inda que hubo moitas asociacións que se enrollaron cos sectores de conciencia, hubo concellos que non, mesmo algún do bloque tamén, e hubo organizacións paramilitares, pois, por exemplo, como a Cruz Vermella, que non lle daba cursos en condicións aos sectores de conciencia e a varios subsectores lle caíron os enfermos o chan. Hubo en algunha institución, non lembro se na Cruz Vermella ou na 11, que un insumiso violinista, bueno, un obsetor de conciencia violinista jodeu o seu dedo e non pudo traballar durante moito tempo, non? É dicir, e sobre a organización, moi ben, pero vamos a ver, a rede social, a dereita, a extrema dereita, comeunos as palabras desde hai moitos anos. Hai 30 anos era cando había rede social auténtica. Unha rede social era persoas e colectivos. O que eso chaman redes sociais son empresas nosentas. Hai que usar as palabras en condicións, non? É dicir, que unha plataforma, un conxunto de colectivos loitando contra algo, casi sempre algo do capital, por exemplo, a plataforma de defensa da ría. E agora usan a palabra plataforma de outro xeito e rede social de outro xeito. Eu creo que temos que facer memoria das palabras porque é fundamental. Fundamental. Gracias polo traballo. Aquí... Nada, moi brevemente. O primeiro de todo falaba de que había varios militantes de Galiza Nova que foron insumisos. Eu quería saber se sabemos, ou se pode dicir, cantos foron. E a partir de aí tamén, como? É dicir, a mí me parece moi ben o tema de cando eu entrei na cadea había 500 persoas fora, perfecto, moi ben, pero ter
unha militancia a nivel organizativo disposta a, por non bicar unha bandeira de España, papar 4 anos de cadea, ou 2 anos de cadea, 4 meses e un día, cando hoxe en día ás veces é difícil que mollen os pés porque colar un día de chuvia. Non, digo, parece chiste, pero digo en serio. O sea, como se fai para ter unha militancia concienciada e comprometida a ese nivel, disposta a poñer o corpo realmente, non a poñer o corpo para levar unha malleira un día nunha manifestación porque carga a policía. Realmente asumir, porque me parece moi romántica e moi bonita a idea de hai 500 persoas detrás, perfecto, pero eu poño 500 persoas detrás de case todo o mundo agora mesmo e non asumen entrar na cadea sabendo que van a estar posiblemente 2 anos. Entón, primeiro, valorar moitísimo todo ese traballo que se fixo durante eses anos e toda a xente que polo noso país, nomeadamente pola nosa organización, pero polo noso país paparon un tempo de cadea, Manolo Carido primeiro, que eso se teña en valor porque é algo que probablemente hoxe en día non sería tan fácil, ou igual non foi fácil no seu momento, pero hoxe en día non concebimos que sexa posible chegar a ese punto de compromiso, de saber, de querer este país como hai que querer este país, a hora de poder dar o corpo e a vida por estar aí, saber como poder... Bueno, Que lle preguntas? no, vamos a parar aquí un segundiño. No, a ver, o máis fácil é que en cada momento pensemos que os anteriores foron todos magníficos, non? E aquí, pois, estamos falando dunha serie de xente que está hoxe aquí e que tuveron un compromiso potente, claro, pero nin era todo o mundo, nin era toda a mocidade e, ademais, había unha componente de que te afectaba a ti personalmente porque eras tío que ibas pasar 2 anos facendo ano e medio, creo que era a Mili, non? Non sei, ano e medio, un ano. Bueno, logo un ano. Digo porque antes Bueno, ao final eran 9 meses. Foron 2 cando Sí, tal. eran 9 meses, Quero casi. decir que nin podemos caer no romanticismo de que todo o pasado e todas as loitas pasadas foron de toda a sociedade, nin había... Evidentemente, había o compromiso, igual que podemos falar de outras batallas do nacionalismo, ou sin ser do nacionalismo, que se deron e sustentadas nun grupo reducido de, a veces, de persoas, non? Mira, non hai tanto, houve un grupo de persoas que arriscaron e subíronse ao Pazo de Meirás, arriscando entrar na cadea. Hai 4 días. E había 500 abaixo, pero había uns cuantos arriba. Digo para que non caíamos no tema de que as cousas dentro desas de Meirás estaban os mesmos da insumisión. Que llevamos facer? Que llevamos facer? Tocoulles. Algúns deles. Algún deles pasoulle. Podemos, a ver, podemos ir ao tema laboral. Entendes? Temos en vigor unha lei mordaza. Que fai que calquer movilización e que haxa traballadores, traballadoras, non hai tanto, estuvimos reclamando o indulto para Serafín e Carlos hai uns anos, pero podíamos ter hoxe outro Serafín, se xente que o arrisca, sendo delegado, sendo tal, entonces, quero decir, nin podemos creer que agora a xente non se vai a mobilizar, evidentemente, o que temos é que non pensar que as cousas se fan solas, e que co gústame, e que as redes que decía ali meu cuñado, Manolo Pipas, das redes de tal, que con eso se fai todo, que hai que estar comprometido, organizado e planificado, que as cousas non se fan solas, non? E que temos que estar agora pois moi atentas porque van a romantizar de novo, estou convencida, están facendo, non? O tema do aumento do gasto militar, o tema de que bucólico van a empezar, se necesitan realmente, se non é poñer o servizo militar, si aumentar como están facendo, non? O que dicía Vieito, van aos coles, van aos institutos, empezan a poñernos documentales magníficos del colegueo magnífico que supón e demais, e bueno, temos un marco e un relato imperante que vai haber que enfrentar eso, igual que este momento, como dixen antes, non? Hai un imperialismo que se resiste a aceptar que o mundo se está movendo e que vai usar absolutamente todo, pero fundamentalmente vai a usar o aparato de propaganda, non, de relato, de construcción do relato, aquí en esta Europa tan fantástica, onde non temos acceso a outro relato que non sexa o relato imperante. Digo porque a veces nos creemos que estamos no centro da democracia e demais, pero digo que seamos conscientes que siga habendo
medios de comunicación aos que non podemos acceder desde aquí, non? Entonces, bueno, cada momento ten o seu afán, está ben, que escoitemos as aventuras dos abuelentes Cebolleta de canto traballaron, pero pensando que... Perdón, pero que hai unha cousa da que debemos ser... Aparece no libro, non o dixemos porque non se pode contar todo. Pero que os anos 90, o contexto político, económico, social, xeral, e tamén condiciona absolutamente toda esta historia. Porque ti mira que a altura do ano 90-91 e a Guerra do Golfo, hai presenza militar española naval, están as corbetas Infanta Elena, Infanta Cristina, Fragata Numancia, etc. Ali, no Golfo Pérsico, con mariñeiros de reemprazo, o sea, facendo o servizo militar obrigatorio, hostia. Ali, con Marta Sánchez cantando Soldado del Amor, Soldado del Amor na popa, non sei se era da corbeta vencedora ou da Infanta Elena ou dunha destas, claro, iso provoca tamén que moita xente nova. Iso foi un momento tamén de convulsión. Houve movilizacións contra a guerra naquela altura, moi potentes, e a nivel juvenil, carallo, é que podías acabar, porque o goberno español iba a marcha moito cos yanquis, joder, e podías acabar... acabouse, foronse a... Sí, pero quero dicir, en operacións de combate real, é que, a ver... Naquel momento, é que eran, creo recordar que eran 8 buques da Armada Española que chegaron a estar alá, non? Que estábamos na zona del Mediterráneo, que botamos ali 3 meses previos a la guerra, logo a guerra durou pouquiño, pero os 3 meses previos, 8 buques, que pouco máis había. Entón, claro, é que, a ver, é unha parte eran voluntarios, oficiais ou tal, pero outra parte era mariñería, digamos, de reemprazo, quintos, os que facían o servizo militar. Entón, iso foi un dos elementos que eu recordo en termos de contexto, porque as cuestións, as heroicidades individuais non existen. Quer dicir, nós somos fillos dunha terra e dun tempo, sempre, e dun contexto, que é onde desenvolvemos a nosa actuación. E iso, por exemplo, foi chave. Vivimos nos anos 90, pois era unha época tamén especialmente convulsa, que dou pé a xerar tamén, dunha forma máis de masas, esta situación. Daquela, se hoxe hai unha, estou seguro, un restablecemento do servizo militar obrigatorio, se hai algunha aventura militar española acompañando, pois, algunha aventura yanqui, non sei, en Rusia, que calquera cousa, eu estou seguro que aquí se xera de novo un movimento de oposición popular moi potente. Non temos que esperar a iso, temos que preparalo e temos que traballar xa, pero quero dicir que as cousas teñen a súa explicación en termos tamén de contexto. Contestado. Todo así que che comento, home, non te podo dicir exactamente cantos serán de Galiza Nova, pero sí que dos que citei, bueno, Ernesto mencionei, no, que era compañero de Galiza Nova, Elias e Ramiro tamén. Elias e Ramiro tamén eran dous compañeros de Galiza Nova, entón, bueno, e aí hubo máis, non? Pasa que, bueno, eu creo que o que sí se decía de que nos sumábamos, o momento antimilitarista en torno á insumisión era un momento plural, ideolóxicamente plural, e hai que recoñecerlo, certo? Como se mencionou aí, non sei se foi Stime Lucho, que efectivamente o anarquismo e anarquistas había, participando no momento, mesmo creo que foi o único insumiso total que hubo na Galiza, que foi Chano Luengos, ¿no? Que era da CNT, bueno, pois estaban aí, estaban aí. Entón, en ese sentido, e veño dunha tradición, efectivamente, antimilitarista, que proviña xa de principios do século XX, pois, moi importante. Entón, en ese sentido, pois, hai que recoñecerlo, non todo o mundo, non todo o mundo tampouco era anarquista ou nacionalista. Había de todo, e había xente que simplemente, joder, e tocaba o cardio ir a mili, e punto, e non quería ir, xa está, entón, había de todo. Pero, digamos que o nacionalismo en aquela altura, sobre todo a través de Galiza Nova, pois aportou moitísimo, e aportou organización, aportou xente, aportou ideas, e estrategia propia, que iso é importante, porque isto foi unha insumisión non se deu só na Galiza, deu en todo o Estado. E aquí fomos quen de elaborar estrategias propias a marxe do resto do Estado. Entón, e dinámicas propias. E en algunhas cosas fomos pioneiros, como o tema da insumisión nos cuartéis. Bueno, pois, a ver, Atanse. Quería comentar que non se borrou de todo, porque a día de hoxe hai concellos que van xurar de bandeira civis, hai Abrilat desfilando nas procesións detrás da Santa en varios concellos, algúns de esquerdas, algúns que di que son de esquerdas,
É dicir, que a cousa continúa, non é unha cousa que este fora da sociedade, que están meténdose, siguen aí. Siguen aí. Sí. Solamente eso. Sí, bueno, perdón, é como anécdota o que diste, non? Como son... Cagaita ca bandeira, bien eu isto. Sí. Eu son un pouco masoquista, recoñezo, vaime a marcha moitas veces a hora de impregnarme así de literatura anti, non? Así moi facha, moi tal, non? Entón, eu lera un libro que sacara daquela Cospedal no seu día, hai 1000 anos, ministra de Defensa, sobre as Forzas Armadas Españolas, non? Era un rollo de difusión masiva. Bueno, o rollo é que Margarita Robles agora fixo unha nova edición, un pouquiño ampliada dese mesmo libro. Aparece aquí na cousa esta algúns parágrafos. É unha puta pasada. Porque ti empezas a ler e dis: es una historia de España y de las Fuerzas Armadas Españolas desde la prehistoria. ¡Hostia! Cuidado, que a nós nos din que inventamos e reinventamos a historia porque somos nacionalistas. Pero que España existe desde a prehistoria, cuidado. He dicho el gobierno más progresista de... Bueno, a estes niveis, non? Chegamos de surrealismo, non? Xa dixo Pedro Sánchez que esta dorme co uniforme militar. Bueno, ahora estamos un pouco fora de tempo. Eu de novo quero daros as grazas en nome da Fundación Galiza Sempre. Levade quen chegou tarde, collede un exemplar, botádelle un ollo e de novo pois agradecer a Gonzalo e a Maribel este acollemento tan agarimoso que sempre nos fai, e amenazamos con volver, que o sepades. Veña.